Olivia actúa. 1, 2, 3, a sentarse ben. Moi ben, nenos. Teño noticias ben emocionantes. Estamos a piques de traballar na nosa obra de teatro. Ai, que ben! Este ano a obra é A Raíña das Fadas. E eu farei da fada raíña. Eu movo o pano. Pero ninguén te vai ver. Mellor para min. O papel da Raíña das Fadas é pra Olivia. Francín. Grazas, profesora. Vou no dar todo. Seguro que me toca o seguinte papel máis grande. O papel da fadiña vai pra Alexandra. Así que faltan 2 papéis. Julian será la árbore número 3. En escena. Ti non falas, pero tes que axitar moito as ramas. Sí. E Olivia, ti serás vaca número 2. Pero, señora Hogenmuller, o meu papel nin ten nome propio. Non, por suposto que ten un nome. Vaca número 2. Seguro que va a ser a mellor vaca número 2 da historia. Olivia, dime todo o que di o teu personaxe. Mu. Vamos, que máis? Eu só digo unha frase. Mu. Pero recorda, Olivia, as palabras non importan, só como se din. E ti tes un bozarrón bárbaro para dicir mu. Tes todo ao teu favor para facer un bo... mu? Con vostedes a raíña das fadas Francín. Máis alto, Harold, máis alto. Con vostedes a raíña das fadas Francín. Dá a volta, Harold, fronte ao público. Con vostedes... Con vostedes a raíña das fadas. Con vostedes a raíña das fadas, a raíña Francín. Con vostedes a raíña Francín. Eu son a raíña das fadas. Esta noite teremos un baile. Chis, perdón, son alérxico ás árbores. E goma espuma. E a goma espuma. Eu son a raíña das fadas. Esta noite teremos un... Chis, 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 chis. Eu son... Chis. Eu son a raíña das fadas. Esta noite non podo traballar nestas condicións. Eu podo. Traballo eu nestas condicións. Vaca número 2, non podes falar ata chegar á túa frase. Adiante, Francín, retómao desde arriba. Desde arriba de que? Iso significa que vayas ao principio. Que retome onde? Empeza no principio. Por que non podemos só por unha vez traballar con actores profesionais? Eu son a raíña das fadas. Esta noite teremos un baile e nós todos seremos felices. Ti, cabalo, serás ti feliz. E ti, árbore, serás ti feliz. E ti, vaca, serás ti feliz. E ti, vaca, serás ti feliz. Digo, mu. Continúa, Francín. Eu podería ter sido unha gran raíña das fadas. Eu son... Oh, non, Francín, non teñas medo escénico. Olivia, que podo facer? Esta obra será unha ruína. Eu sei o texto da raíña das fadas. Cada frase, cada xesto, cada... Oh, poderías, por favor, ir e salvar a obra. Salvar a obra, Olivia. As miñas ás, por favor. Eu son Olivia, a raíña das fadas. Esta noite teremos un baile e nós todos seremos felices.
Nenos, tranquilos, debemos seguir ensaiando. Francine, retómao desde onde dá as ás a Alexandra. Por todas as súas boas accións, Raíña gañou Mu. as ás. Poña as ás e únase a... Mu. Non vexo texto ningún por aquí para ti, Olivia. Nin un simple mu. Pensei que a vaca podía alegrarse pola faciña. Imaginei que ela diría mu. Tes que facer o que a profesora diga. Ela é a directora. Penso que a vaca podería facer un pasiño de baile, como este. Ai. ¡Tachán! Olivia, por favor, di soamente a túa frase. Frase. Ai, retoma desde arriba. Iso significa que vayas ao principio. Podería alguén dicir o texto de Francine para eu practicar o meu? Eu non, estou a xogar. Eu non sei as frases de Francine. Cando non teño que mover as ramas, pecho os ollos e imagínome na casa. Pero non deixes que interrompa o teu ensaio. Mu. Iso é todo o que dis. Ian, a palabra non importa. Só como se diga. Mu, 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 mu. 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 Non sei, Julian. Non podo saber como meterme no meu personaxe. Como faría unha vaca realmente? Non che sei, e penso un lote sobre iso. Que é o máis interesante que fixo unha vaca nunca? Non sei. Por exemplo, pintarse de lila. Xa sabes, igual que fixo a vaca que rí. Regra número 36. Se estás atascada e non che sae a vaca número 2, tingo cabelo de lila. Xa está. Alexandra, recorda que ti realmente queres compracer a raíña fada. Daisy, intenta non ter carraspeiras no escenario. Olivia, di só a túa frase. Frase. Sei moi ben que podemos confiar en ti para o teu papel. Con vostedes a raíña Francine. Son eu. Vamos, vamos. Fala. Ai, non. Son a raíña das fadas. Eu son a raíña das fadas. Esta noite teremos un baile e todos nós seremos felices. Ti, cabalo, serás ti feliz. E ti, árbore, serás ti feliz. E ti, vaca, serás ti feliz. Non, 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 non. Fin! Ben, bravo! Hora de deitarse, Ian. Vaca número 2. Tes que limpar os dentes e prepararte para a cama. 5 minutos máis. Xa escoitache lo que dixo mamá. Pero non estou cansa. Bule. Mamá, Ian, vai dormir. Xa pasache a hora de deitarse de Olivia.